agora para a Nova, representada por o seu secretario xeral. Grazas á organización polo convite un ano máis a este acto. Un saúdo especial ás asociacións galegas en América, nomeadamente as que constan no cartaz a Federación de Sociedades Galegas na Argentina, o Centro Galego, o Centro de Galicia e o Centro de Betanzos. Permitídeme tamén un saúdo especial a Diego Martínez Duro, que coñezo persoalmente e que é unha das persoas que é digna de ser continuador da estirpe do traballo de Castelao e tantos outros no exilio, na emigración, traballando arreo por manter acesa a chama dos valores do galeguismo fora da nosa terra. Un saúdo, polo tanto, a todos os que traballou Castelao e tanta importancia e tantas esperanzas puxo neles. A emigración en determinado momento para Castelao foi a gran esperanza. El dixo que Galicia, como a Irlanda de outros tempos, salvarase pola acción dos emigrados en América. Fixo un chamamento á participación de todas as asociacións para que o goberno da República Española pois concedese e aprobase o Estatuto de Autonomía de Galicia tan fundamental para que hoxe teñamos, eso sí, un mínimo autogoberno insuficiente para o que nós desexamos, pero un mínimo autogoberno. Eles cementaron ese futuro, futuro de autogoberno. As asociacións responderon, os galegos responderon e fixeron campaña. Sempre bon lembrar a Castelao e proxectar o seu pensamento na actualidade, onde segue a ser unha guía fundamental. Primeiro, a súa sensibilidade cos desfavorecidos, coas injusticias e con calquer caste de discriminación é imprescindible hoxe en día nun mundo cada vez máis desigual e injusto. A necesidade da soberanía de poder gobernarnos como pobo para solucionar os problemas da xente do pobo, da xente traballadora, segue a ser fundamental e un reto pendente. En unha Europa, en un mundo cunha ameaza fascista cada vez maior estendéndose polo mundo, a súa inquebrantable aposta pola unidade antifascista pois tamén segue a ser un exemplo para os nosos días. A súa aposta antifascista e de unidade naquel espectacular experiencia antifascista que foi a Fronte Popular, pero tamén na emigración e no exilio practicou tamén a unidade antifascista, a pesar de que o exilio republicano español dáballe moitos disgustos polas loitas partidistas frente á unidade que el pregoaba. Ben, sigue sendo unha guía para todos nós e por un futuro de emancipación do pobo galego, un horizonte republicano antifascista de igualdade e de xustiza social, sigamos lembrando a Castelao e, sobre todo, sigamos o seu exemplo. Moitas grazas.